Bueno, pois a verdade é que os temporais que tivemos nestas últimas semanas impactan e moito no mar, deixando unha forte pegada nas bateas, algunhas delas completamente inservibles, e falamos de que unha batea pode chegar a costar uns 100.000 euros, co cal imaginade as perdas para os seus donos. E que se fai cunha batea estragada? Pode desguazarse en 2 días, pero mirade, na Ría da Arousa reparten a madeira entre os veciños e os flotadores, que son de ferro, ou se reparan e reutilizan ou os levan directamente a chatarra. Hoxe entramos na única empresa galega de reparación de bateas para ver como fan. Que esta empresa que facedes? Somos a única empresa de Galicia que nos dedicamos a facer o proceso todo das bateas. A reparación íntegra? Íntegra, desde a madeira ata o anclaje, todo no mar. Cando chega unha batea aquí a Meaño, a vosa empresa é que só se pode recuperar os flotadores. Sí, casi sempre, cada vez que ven unha batea para aquí, collemos os flotadores, se son nosos xa os guardamos, ou se son dos clientes, depois o cliente ven por aquí e decide o que quere facer. Se quere armar unha armación nova con eses flotadores, ou para chatarra, ou el decide. Canto pode costar unha batea nova? Se é de madeira, é nova, todo con flotadores novos, madeira nova, e pois entre 100.000 e 110.000 euros con IVA incluído. Un flotador que veña, como temos aquí un que veo do mar, pois sobre 2.500, 3.000 euros. Canto mide unha batea? 27 por 20 metros. Os flotadores andan entre 4 e 4,50, depende do polígono de valla e a preferencia do bateeiro. Só estamos dándolle poliéster aos flotadores para leválos á zona de montaxe e montar a batea. E que estea ben fijo o flotador. Un coa pistola e o outro vai todo para que vaya fixando. Esta é a fibra de vidro que se bota. Isto é como se impermeabilizase os flotadores. Sí, para que no mar non pase nada e non se creen buracos. Héctor, agora estamos rodeados de flotadores. Normalmente, cantos flotadores teñen as bateas? Casi sempre son de 6 flotadores. Estes, por exemplo, viñeron hoxe dunha batea que foi á deriva en Cambados e vedes que están todos abollados para chatarra directamente. Sí, o mantemento de cada bateiro no mar. Ten que intentar telas o mellor posible ou cando se poida cambiar se cambien, porque senón pasan estas cousas. Non vale cando vos chega unha batea que a madeira non vai. Onde vai esa madeira, esas bateas que non van? A madeira regalámosla, como quen dice, a xente daqui, os veciños, para uso doméstico, para leña ou para o que queiran facer. Agora tedes 15 bateas. Sí, 15 bateas, sí. Xa temos presupuestos dados e a xente vais animando, porque ve que con este tempo pode romper e, bueno, queren renovar a súa flota. Esa leña, esa madeira para leña. Nada, leña, se queredes levar vos tamén non hai problema. Nada, non vale.